Os comuneiros de Couso, en Gondomar, son xa un referente mundial polo seu bo facer. Teñen recoñecementos da ONU, do Royal College de Londres tamén, pero a máis esta semana reciben a visita duns estudantes de Harvard interesados en coñecer o proxecto de sostibilidade que contempla o cultivo de cogomelos, arándose mesmo un bosque da lingua e da memoria. Mónica, Serrina, Avery e Scott están a cursar un máster de sostibilidade na Universidade Americana de Harvard e coñeceron Couso grazas a un organismo catalán. Están convencidos de que poucas persoas desde sitios pequenos poden facer grandes cousas. La integridad que tienen en conservar el monte y hacerlo con principios, ¿no? No siento que no lo hacen por hacer, lo hacen como de corazón y con principio y viendo hacia el futuro. Eso es algo muy inspirador. O californiano Scott considera que os bosques son esenciais para loitar contra o cambio climático e niso, seguro, os de Couso son líderes e pioneiros. Para Serrín, natural de Colorado, é importante que o resto do mundo vexa Couso como líder para a protección ambiental. Nestes días, os 4 alumnos están coñecendo os importantes proxectos desta comunidade que iniciou a plantación de cogomelos shiitake que cultiva froitos vermellos como arandos cos que fai confeituras e que ten ademais un bosque da memoria e outro da lingua, nos que honran as raíces e os primeiros homes que coidaron destes montes. O bosque da lingua. Bueno, os galegos somos moi afortunados de ter unha lingua propia, unha cultura, por eso somos galegos, non seríamos outra cousa, evidentemente. Entón, para fomentar o uso da lingua entre os máis cativos, pois temos aí ese proxecto que é un crowdfunding, está aberto, o que queira doar, pois pode doar a cantidad que quere e reciba a contraprestación, ten un espazo de xogos para os nenos, unha zona de balizas para uns códigos QR que sai un personaxe famoso por recitando un poema dun autor galego. En Couso non paran nunca, agora traballan na colocación de 8 niños de paxaros para favorecer a súa reproducción, un proxecto en que colaboran co Instituto do Territorio.